os lemas son Revelación, que é un dos cinco, Abrente, que é outro dos cinco, Piedra e Madera, Verbas da Pedra e Os Inicios. Iso é todo o que sabemos. Presentaron os cinco tamén está publicado quen eran, que eran Can, Esnoeta, Chipperfield, Kengokuma e Nieto Sobejano. Eran os cinco que ganaran a anterior fase. Hoxe queríamos resaltar que todos se presentaron, que todos está en tempo e forma e que aí dentro pois está o futuro de Santa Clara. Eu creo que hai unha enorme expectativa sobre o cambio transcendental que vai a levar Santa Clara. O titular o deu o vicepresidente, aí está o futuro de Santa Clara, que é o mesmo que decir o futuro do museo, que é o mesmo que decir situar a Pontevedra de novo con este museo de Pontevedra no centro dos museos de Europa, así que sí que un día importante.